os poderes públicos abandonaron ese objetivo. É dicir, que o abandonou polo menos un concello responsable o de Gondomar é unha concellería de medio ambiente. Non están nos seus intereses nas prioridades. En canto ao Concello de Vigo, eu non sei se ahora mesmo estamos dentro do territorio de Vigo, porque os de Zamáns sosteñen que hasta Fonte sí ou non, en fin, ou no de Gondomar. Pero en todo caso, eu pregúntome si o alcalde de Vigo sabe onde está o galiñeiro. Xa non digo que fagan algo, sino que si sabe onde está. E houve presións, e houve peticións, e houve reclamacións no Concello de Vigo para que apoyara a recuperación do galiñeiro. No Faro de Vigo, que o seu político oficial non apareceron nunca. No ámbito local só os concellos de Vigo e o Porriño clasifican nos seus plans xerais de ordenación municipal a súa parte da serra como solo rústico de protección de espazos naturais. Eso é todo o que sabemos, ou polo menos o que eu sei, e penso que o único que sabe de todo isto a plataforma que está máis obvia. O Concello de Gondomar parece seguir o mesmo camiño. Eu, como lector de periódicos, non o coñezo. Pero a Xunta de Galicia non manifesta a menor intención de protexer este valioso lugar. Mentras tanto, a degradación da serra continúa e multiplícase o número e alcance das ameazas que penden sobre ela. Invitamos a toda a cidadanía, entidades, colectivos, asociacións, comunidades, clubes e particulares a tomaren parte neste esforzo colectivo pola protección da serra do Galiñeiro. A vosa participación con traballo, ideas ou un simple apoio é necesaria para salvagardar as riquezas naturais, culturais e sociais da serra e conseguir a súa protección definitiva. A todos vos, a todas as organizacións e grupos de traballo aquí presentes, eu quixera saludalos a todos un por un, pero vou saudar únicamente a montañeros celtas, a montañeiros celtas porque me recordan a miña xuventude, e a Peña Trevinca porque tamén me recordan os días felices en que eu trepaba polos montes de Galicia baixo a bandeira de unha ou da outra desas organizacións. As comunidades de monte, as asociacións culturais, a todos os entusiastas, a todos os patriotas galegos aquí presentes, un saúdo con todo o meu corazón e o apoio da Real Academia Galega. ¡Protección! ¡Galiñeiro! ¡Protección! ¡Galiñeiro! ¡Protección! ¡Galiñeiro! ¡Protección! ¡Galiñeiro! ¡Protección! Ben, despois do que dixo o profesor Ferrín non hai nada máis que engadir. Só vou decirvos que contados un a un fixemos o percorrido 1060 personas, máis todos os compañeiros e compañeiras que nos agardaban aquí. Así que outra vez gracias por esta, pola outra andaina e por todas as que nos queden por facer en defensa da Serra Galiñeiro.